O flautista de Amelín. Un día en Amelín entraron ratos e ratos e ratos e non conseguían botalos. Os ratos comían trigo, comían molmillo, comían todo. Entón, o alcalde, xa farto de tantos ratos, dixo: darreille unha recompensa de 100 moedas de euro a que nos libre destos ratos. Un día foi un señor alto e delgado cunha flauta na man e díxolles ao señor alcalde: señor alcalde, esta noite non quedará ni un só rato en Amelín. Entón o flautista empezou a tocar. E todos os ratos seguiron o flautista. E o flautista tocando, pasou por unha cascada. E os ratos intentando seguir morreron. Entón, ao día seguinte, o flautista presentouse e díxolle ao alcalde: señor alcalde, xa cumpriu coa miña promesa, dame as moedas de euro. Entón, o alcalde, que non se sentía tan xeneroso, díxolle: vaite, que te crees que vamos a tantas moedas de euro por só tocar unha flauta? Entón, o alcalde díxelle, e cando o flautista saiu afora, os demais tamén se riron. Entón o flautista, moi enfadado, dixo: pois isto non vai acabar aquí. Empezou a tocar e tocar. Pero esta vez non o seguiron os ratos, o seguiron os nenos. Entón o flautista os levou a un sitio onde había moitísimos xoguetes e comidas. Entón os pais dos nenos foron a ver o señor alcalde moi enfadados por non haberlle dado a recompensa ao señor da flauta. Entón entraron e dixéronlle: como non nos devolvas os nosos nenos, entéraste? Entón o alcalde, xa moi preocupado, colleu as bolsas de ouro e foi a buscar ao flautista. O flautista, que estaba no bosque, o alcalde encontrou o flautista e dixolle: por favor, acepta as moedas a cambio dos nenos. Entón o flautista colleu as moedas e levou os nenos a súa casa. E colorín colorado, este conto está rematado.